O 50 aniversario das loitas obreiras de 1972 é moito máis que unha efeméride. O marzo daquel ano, coa brutal e sanguinaria represión da policía española e os asesinatos de Amador e Daniel en Ferrol e posterior folga xeral en Vigo en setembro, abriu unha nova etapa na historia do movemento obreiro galego. Un conflicto que marcaría un antes e un despois e que evidenciaría a forza imparable da clase traballadora galega. Por iso, diante da inaceptable falta de recoñecemento institucional, empezando pola cidade de Vigo, dende a CIGA entendemos que a mellor maneira de poñer en valor e de rendir tributo ás loitas de 1972 é facelo precisamente a través da movilización nas mesmas rúas na que os traballadores durante semanas e meses mantiveron unha loita xeral sostida, na que se fixo soar con forza os berros dignos dos traballadores e das traballadoras, exixindo a mellora das súas condicións materiais de vida e de traballo. E esta manifestación de hoxe non é unha procesión de nostálxicos. Aquí estamos centos de delegados e delegadas da primeira forza sindical de Galiza, que somos a CIGA. E estamos aquí para expresar na práctica que nos, a CIGA, nos reivindicamos fillos e fillas daquelas loitas de 1972 que arrancaran xa unha década antes. E sobre todo para afirmar o noso compromiso firme de continuar con coherencia na senda do conflicto, na senda do combate e na senda da loita polos nosos dereitos. Frente ao sindicalismo de salón das centrales estatais institucionalizadas e burocratizadas coas súas direccións entregadas á trampa do diálogo social, e non é unha e outra vez están a pactar a nosa derrota como clase. E dende a CIGA decimos alto e claro que hoxe, igual que en 1972, a clase traballadora temos todo, absolutamente todo por gañar. E o camiño da victoria só pode ser coa loita organizada, a do conflicto nos centros de traballo, a da movilización nas rúas, a da folga xeral. Cinco décadas atrás, os traballadores e traballadoras da comarca de Vigo daban unha lección colosal de heroicidade. Nos estertores dunha dictadura franquista que reprimía con sangue a clase traballadora desta comarca, non só se solidarizou de maneira desbordante coas compañeiras e compañeiros de Ferrol, senón que acabaría por empuxar unha folga xeral que durante semanas logrou paralizar a actividade con folgas totais e movilizacións xigantescas que puxeron contra as cordas as autoridades da dictadura. E precisamente no día de hoxe, dai 50 anos, máis de 5.000 traballadores e traballadoras recibían cartas de despidos como represalias pola súa participación na folga xeral de 1972. E era resposta desesperada dunha patronal que se viu superada pola enérxica capacidade que a loita e movilización que se demostrou aquí en Vigo. Pero nin os despedimentos, nin a brutal represión policial, nin as detencións ou as torturas lograron frear a millares de traballadores e traballadoras que sabían, como hoxe tamén sabemos, que a clase obreira nunca nada nos foi regalado, nunca, que todo, absolutamente todo, o conquistamos plantándolle cara aos explotadores. E a folga xeral de setembro do 72 tería o seu epicentro en Citroën, mas non tería sido realidade sin a participación activa do persoal de empresas como Vulcano, Santo Domingo, Álvarez, Artiscar, Barreras, Frigoríficos Vigo, Unión Cristalera, Flex, Carnou, La Artística, Reiman, Caucho Atlántico, Talleres Baliño, Proxa e así un largo etcétera, tamén Masó en Cangas e Dreslock en Porriño.
Un exemplo claro e rotundo da importancia de non fragmentar as loitas, de unificar os conflictos, de comprender que máis alá das cuestións concretas ou puntuais, compartimos unha loita común como clase traballadora galega. Compañeiras e compañeiros, é obligado botar unha ollada atrás. Claro que é obligado, pero non por nostalgia, sino para comprobar como en contextos máis complexos e moito máis difíciles dos que atravesamos, a determinación, a coraxe, a valentía da clase obreira son sempre unha forza imparable que nin os despedimentos, nin os paus, nin as balas poden deter. E esa memoria queremos que la texo se viva con vocación de futuro. E facémolo. E facémolo dende a certeza e a convicción de que o mellor recoñecemento a súa loita e a loita destes compañeros que aínda están aquí hoxe con nós manifestándose é recoller o seu legado para darlle continuidade nun contexto no que se fai máis necesario que nunca a mobilización o conflicto para avanzar na recuperación de dereitos e a mellora das condicións materiais de vida e de traballo da clase traballadora galega. Por iso, neste setembro de 2022, ratificámonos na nosa vontade revolucionaria de puxar para camiñar cara a transformación radical da sociedade, para avanzar cara un horizonte de xustiza e de esperanza, para construir unha Galiza independiente e soberana, libre de toda forma de explotación. Compañeiros e compañeiras, viva a CIGA, viva a loita obreira, viva Galiza Ceibe Socialista. ¡Viva!